da xornada. A miña misión, o meu papel é únicamente de moderador e dar paso ás dúas persoas que me acompañan. Por un lado, Chema Díaz, que é director de servicios ao cliente de BAP Conde, Paco Rodeiro, que representa a R, que son dúas organizacións das que xa surdiu aquí nalgúna presentación o seu nome e o seu traballo e a súa implicación no uso da lingua galega en toda a súa comunicación fundamentalmente publicitaria tamén. Por lo tanto, eu o único que fago é darlle paso primeiro a Chema Díaz e logo veremos se abrimos un turno de preguntas. Se alguén ten algún interés en preguntarlle a estes dous profesionais. Adiante, Chema. Moi ben. Pois, gracias, Alexandre. Boas tardes. Para falar dende o punto de vista da empresa, eu coido que interesa simplificar, partir do que son principios básicos. Eu vou tratar de ser moi rápido e tratar de responder dunha forma metodolóxicamente contrastada a esta pregunta. Pero de entrada, sin necesidade de contrastar nada, eu xa podo afirmar que sí, que é seguro. Sería suficiente con poñer algún exemplo. Non faría falta moito máis que eso. Pero, por aquelo dos principios básicos e por aquelo de argumentar un pouco todo isto da resposta á pregunta e de poder despois debatir un pouco, está ben sentar que é o que queremos. Aquí hai axencias, hai medios, hai académicos. Eu non quero facer publicidade, nin quero facer boa publicidade. Trato de influir, quero agadar os obxectivos, pero o que intento sempre, non o conseguimos sempre, non o acadamos sempre, pero é facer a mellor publicidade. Facer a mellor publicidade é acadar os obxectivos, pero co menor custo posible. Eu empezaba dicindo que principios básicos é falar desde o punto de vista da empresa, que era esta mesa como estaba plantexada. Desde o punto de vista da empresa, na miña opinión, a publicidade é unha inversión. E iso xa nos leva a un territorio no que mantemos publicidade como inversión. A pregunta, o galego é útil, sabemos a resposta, pero vamos a tratar de chegar desde a introdución dun concepto que é o da difusión, que, bueno, cando se fala de publicidade, falase de creatividade, falase de estrategia, pero a parte de difusión parece como que, bueno, son despois números, e, sin embargo, é a maior parte da inversión desde o punto de vista da empresa, que o que debe de ser o noso norte nesta mesa, parece que temos que telo moi en conta, non? Desde o meu punto de vista, unha vez máis, publicidade é difícil entendela separando a estrategia de creatividade da estrategia de difusión. Eu non concibo a publicidade se non é como un só produto integrado. Hoxe en día existe unha tendencia. Nós, na nosa experiencia, non é así, en algún caso sí é así, pero a separar os colaboradores, as empresas, que os anunciantes desenvolven todo isto. Eu vou tratar de pôr algún exemplo e tratar de chegar a esta conclusión de por que é útil facer a publicidade en galego en Galicia, e vou non facer desde esta óptica. Porque, claro, se o tema é inversión, que a mensaxe, que a estrategia de difusión estén axeitadas, fai que fagan falta menos GRPs para conseguir o mismo. De xeito que con eses cartos que temos, podemos facer outras moitas cousas ou algunhas cousas, depende de canto nos sobre, non? Ese balance entre para conseguir... A veces é tan importante balancear ben, o sea, decidir cal é esa presión en termos de XRP, en términos de GRPs, asociado á análise da mensaxe que temos, á agresividade, á adecuación que ten, ao entorno no que se ten que desenvolver en función do produto e da competencia que ten que lidiar, eso pode ser o suficientemente importante como para ter que cambiar unha mensaxe, por atractiva que nos parezca. Ao mellor non é adecuada. Entón, claro, chegamos a un punto que conecta co anterior. E se isto é unha inversión, eu compro do galego se fai que me fagan falta menos GRPs. Se non, non estaríamos facendo correctamente. E aquí tiña que estar hoxe Antonio Cortés. Antonio Cortés non pode estar porque, bueno, surdiulle unha complicación, pero pediume que falase un pouco da campaña Vivamos como Galegos, que antes, alguna cousa xa se dixo aquí. E eu vou non facer
Claro, porque esta é un tema que decía a persoa que interviu antes que a coñecía todo o mundo. Hai unha parte que seguramente non é tan coñecida, que está ben comunicada ou ben relacionada co que decíamos antes, e é como se consigue, como se acada esos resultados, non? Ese millón de reproduccións en menos de 2 meses en internet o ano pasado. A campaña empeza o 31 de decembro, non recordo que día, de xaneiro do 14, o sea, 2 meses, pouco máis de 2 meses despois, xa estábamos aí, non? Que iso é unha medida de éxito que ten, bueno, pois certa espectacularidade, que é moi llamativa, pero, bueno, ao final, o que interesa, antes oíamos falar de que hai tres, vender, esta non é unha campaña que teña un obxectivo en termos de venta, pero, sí, indudablemente, ten que facer un traballo para o anunciante que invirte nela, non? E consigue razonablemente esos resultados. O de internet é, bueno, como decirlo, unha cousa espectacular, pero quizá é máis relevante desto que comento agora. A aposta que se fai é en coherencia ca mensaxe, ca lingua que se utiliza por TVG. TVG está nos 10 primeiros días de campaña prácticamente en exclusiva, como offline, é o único medio no que se está comprando, contratando publicidade. E faise desde, vou vos por, TVG tiña aquel día, se non recordo mal, 18 cortes publicitarios que nos abrimos e cerramos, cada un deles, con esta peza. Estas cousas a veces funcionan e a veces non. Esta vai funcionar. Hai que darlle tempo. Para xerar expectativa. Fixos un traballo tamén informativo que tuveron os profesionais de TVG en conta e no telexornal de mediodía. Nas vésperas do Nadal, Gadis tira de optimismo e de emocións no seu último anuncio. Non habrá nunca en Galicia é a nosa alegría. Vou no pasar... A Televisión de Galicia, esta casa, vai nos traer esta noite durante a emisión do telexornal Serán. O sentimento galego, os nosos costumes e a nosa terra danlle vida a este novo anuncio co que tratan de homenaxear o espírito de superación dos galegos. Unha liña creativa que a cadea de supermercados galego leva desenvolvendo xa nos últimos anos e que foi premiada pola Asociación de Medios Publicitarios de España en campañas anteriores. Por eso non perdeu unha ripichoca, Hai que traballar e disfrutar con determinación, que somos galegos. A nos ninguén nos amargura. Se van a poder ver aquí no telexornal Serán. E pola noite, ás 9:35, como estaba prometido, ou comprometido. A estrea máis agardada, Terio. Que ten moito que ver coa nosa terra, coas nosas xentes, coa nosa maneira de vivir. Vivir como galegos. E se chove, que chova. Este non o imos deixar, porque xa o coñecemos. Bueno, e aquí chegamos xa a un primeiro punto de interés. E é que medio millón de galegos habían contactaran ca campaña en canto rematou estos 4 minutos de publicidade aos que deron paso desde o telexornal da noite. Hai, ademais disso, unha xestión de as redes sociales. En Gadis, ahora mesmo hai máis de 100.000 personas que son entre fans, Twitter e demais, e con todo eso vais a xerar unha bola de neve que arranca en YouTube, sendo o vídeo un dos preferidos durante as, non recordo, as 2, 3 primeiras semanas, e ao final acadas esa cifra espectacular do millón de persoas. Ese millón de persoas, ao millor, non hai maneira de sabelo dunha forma científica, pero ao final, ca TVG e cos outros medios superamos o 1,5 millón de contactos de persoas que contactaron co anuncio. Antes decíamos que todo o mundo o viu. Dese millón, ao mellor, estamos falando de, considerando 2 OTS en cada un, e que o 20% este fora de Galicia, pois de 250.000 personas. É moi espectacular, é unha cifra moi interesante, pero desde un punto de vista do resultado que a cada campaña non é o máis relevante. Falábamos de como a estrategia de comunicación, se se integra, que a creación da mensaxe fai que as mensaxes teñan
unha fórmula determinada. Esta era unha campaña que tiña un momento moi actual, non podía ser máis actual, porque decía que era o mellor 2013 da nosa vida. Claro, non hai outro. Na radio, que é un medio, hai que entendelo, pero é actualidade, é actual por excelencia, o que propuxemos foi unha cuña na que, en vez de facelo cos anos, facíamoslo cos días. Había unha cuña diaria. Hoxe é o mellor xoves 14 de novembro de 2013 da túa vida. Así que saiamos aí fora, disfrutemos todo o que temos. Vamos a ir. En prensa, o que fixemos foi meter o Se chove que chova, que despois tuvo isto certo recorrido, certa coña cas cicloxénesis, cas explosivas e cas que foron menos explosivas, na primaveira, no que se prolongou o inverno na primaveira pasada, non? Pero, bueno, a intención non era influir no tempo, senón simplemente influir no comportamento do consumidor para facer a mellor publicidade. E, por fin, porque todo isto vai se retroalimentando. Estamos falando de que non é primeiro unha cousa e despois outra, sino que unhas cousas van axudando a outras, non? E aquí houve unha repercusión nas 3 principais cadeas de radio a nivel nacional. Isto saiu no programa de Carlos Herrera, saiu no programa de Julio Otero, saiu na mañá de COPE en... como se chama este home? Javi Nieves. E saiu tamén... Francino sacou nunha cadena SER. Vou por 2 exemplos desto. España. La Ventana, con Carlas Francino. Nin moño nin melena, algo moderno. O de sempre. Dígoche que xa non se pode ler nada. Todos son malas noticias e que che amarga da vida. Si vos conto que fixeron os meus netos. Un deles preguntoume se muy conocidos en Galicia. El primer spot que grabaron hace ya 6 años fue un éxito rotundo y desde entonces han seguido tirando del hilo. Esto bueno, no está nada mal para un vídeo que está en gallego. 2 minutos 39 segundos é o que dura este corte, era sobre as 7 da tarde na Ventana. E este outro creo que era de Julio Otero que me meteron aquí. Era máis cedo. Si chove que chova. Sí, exactamente. Sí, es de unha cadena de... Chove que chova. Tanta preocupación e a xente seguirá coñecendo. Que Galicia es tan estupenda, ¿no? Y si chove que chova. O sea, y salen de la peluquería, que yo creo que es el símbolo máximo. 3 señoras mayores, si salieran de la peluquería y lloviese, bueno, se cagarían, con perdón, en todo. Pues estas no. Estas tiran el paraguas y se ponen bajo la lluvia. Bueno, en definitiva, en certo modo, aquí non sei se está conseguido, pero, bueno, o que pretendía era explicar como, eso que falábamos antes, da coherencia entre a construción da mensaxe e a estrategia ca que se vai difundir ese mensaxe, fai verdad aquelo de que fan falta menos GRPs. Porque aquí, a marxe de os que se poidan conseguir eses 2 minutos e medio e o coste que poida ter nun programa de cobertura nacional na cadea SER ou noutras emisoras, ademais do que falábamos de TVG, bueno, pois está a propia compatibilidade ou a propia simpatía que pode xerar no que é a xente, non? Pero, bueno, isto, de alguna forma, permite afirmar o que decíamos antes para seguir buscando argumentos e apuntalar, afianzar, cimentar esa argumentación ou esa afirmación de que non fai falta moito máis para afirmar que o galego si é útil para a publicidade en Galicia. Outra forma de achegarnos a isto pode ser falar dos resultados que se consiguen. Eu con isto prácticamente concluyo xa. Dúas formas de falar de resultados. O que supón para as contas das empresas, das marcas, e outro, se os premios supoñen un recoñecemento que, bueno, pois un xurado lle adxudica unha campaña, pois desde as dúas ópticas, desde as dúas perspectivas, podemos tratar de valorar a relevancia do galego para acadar o éxito ou facer a mellor publicidade en Galicia. Nós, BAP Conde,
ten nos últimos 5 anos premios que teñen certa relevancia, creo que suman isto 35, e o 60% son en galego. Non hai moito máis que decir. É certo que, bueno, pois estamos a falar non de 22, non de 21 premios a campañas distintas, sino que algunhas desas campañas acadan máis dun premio. O protagonismo tenno Vivamos como galegos. Nese territorio, non? E despois, a hora de falar de obxectivos e se están cumplidos ou non, pois eu non son quen. Se estuvese aquí Antonio podía falar deso, está aquí Francisco, pode a mellor falar, nos colaboramos con R desde fai xa tempo, pero, bueno, o único que podo decir é que todas estas marcas son líderes, están crecendo en cuota nun momento no que o entorno é extremadamente incerto e é moi turbulento, e que a publicidade, pois, a colaboración que nós podemos ter con eles fai o seu traballo. Se significa un 10%, un 10%, se é un 5%, é un 5%. Está ben resolto. En definitiva, e acabamos nos principios básicos, que é onde empezábamos, espero que haber conseguido, que vos pensedes igual que a min, que o galego pode ser moi útil para facer publicidade en Galicia, que sí, que é seguro ese tema. E con isto, Alejandro. Moitas gracias a Chema Díaz de BAP, bueno, que nos conta como idioma fundamentalmente eficiente, basicamente eficiente e rendible en publicidade. E agora Paco nos vai falar do caso de R, que outra compañía tamén plenamente comprometida co uso da lingua galega. Bueno, antes de nada, quería, dende logo, dar as grazas ao Consello Galego de Cultura por a súa hospitalidade, por suposto a Fundación Galiza Empresa, e a todos vos en xeral, porque a verdade é que dá gusto sempre que vimos a sitios como este, onde sentimos claramente o agarimo que nos transmitides, non? É dicir, sobre todo a moitos de nós que estivemos, bueno, por temas de traballo, pois eu estive por 20 anos fora de Galicia traballando e tal, e cando voltes aquí para intentar algo que parecía imposible, non? Que era o desplegamento dunha rede completamente nova de fibra óptica desplegándola por todas as rúas de Galicia, pois sentir o recoñecemento e o agarimo de as cousas que se van facendo, incluso o que vemos dende R, é dicir, a nosa pequena aportación ao noso idioma e á cultura, pois a verdade é que é moi reconfortante, non? Gustoume moito, dende logo, as presentacións que tiven a ver, porque eran, sobre todo, as dúas dos dos Albertos e de Benigno, son tremendamente complementarias. Entón, vou facer fincapé, se vos parece, tamén en unha cuarta, digamos, versión de complementaridade, é dicir, houve de presentaciones de carácter moito máis técnicos, incluída de Chema, é dicir, que falan por sí mesma, é dicir, eu son enxeñeiro e, lóxicamente, me gusta moito ver os números, os datos, medir moitas cousas tamén, igual que as letras, pero sí que quería intentar aportar un poquinho o que comentaba Alberto desa especie de iceberg, que o que pode representar cando falamos hoxe en día de publicidade en galego, que va moitísimo máis alá do que é o simple feito da publicidade en sí. A ver se son capaz de transmitilo. Como sabedes, a R nos gusta moito, como vedes, aí utilizar, neste caso, o posesivo, desde o punto de vista de que Galicia nos posúe no senso de que R é o único que pode decir que é o operador de telecomunicacións exclusivamente para Galicia. E outra cosa que nos gusta moito decir é que R é un caso bastante paradóxico, é unha singularidade que, dende logo, non era predecible no mundo das telecomunicacións, porque todavía hai xente que di que é imposible, que perviva unha empresa local pequena de telecomunicacións do mundo, como este, tan multinacional, globalizado. Si é verdade que hemos dado bastantes tumbos, pero sí que esos tumbos sírvennos para enraizar máis, é dicir, igual que eu estou facendo que me aprenderon os meus avós, os meus pais, sí que é verdade que todos aqueles, incluso as persoas non solamente xurídicas, son persoas físicas que estiveron con nós
dende o principio, pois nos aportaron valores que están intrínsecamente vencellados ao que somos e, por suposto, a lingua, non? E que somos parte de fillos dos cartos e do diñeiro, pois como a todos, non? É dicir, en definitiva, os números van ter que responder, seremos libres sempre e cando pois funcionemos como empresa e poidamos, de momento, facer e ser independentes como seguimos sendo grazas a que dende o noso nacemento, incluso cos novos fondos de investimento que son, vamos a decir, totalmente etéreos e fluctuantes, pois seguimos sendo capaces de seguir facendo as cousas que queríamos facer. Isto que, bueno, en perfecto casi castelán, a medida que o traducimos hoxe, nos decían no ano 1998 cando nacimos, que o futuro era móvil, non se podía facer absolutamente nada, sobre todo nas telecomunicacións a nivel local, que por supostísimo Galicia, por a súa diseminación e a súa dispersión e por a baixa renda per cápita, pois era un mal mercado, dende logo, para as telecomunicacións. E logo, os típicos tópicos de que seremos, por suposto, absorbidos, nacemos con esa espada de Damocles dende o principio, dende os primeiros días. Prácticamente era imposible pervivir máis alá de uns meses. Levamos 15 anos, gracias a vos e gracias a todos. Vamos a ver se somos capaces de seguir escapando, digamos, dos que nos persiguen, que non son outros que os mesmos que nos persiguen a todos, que é un pouco o que tratarei de vencellar coa publicidade, co uso da nosa lingua. Bueno, nós temos un lema que sí que, ademais, un peso que ten bastante presencia na actualidade, que é que se non che gusta o futuro, cambio. É dicir, non esperes a que ninguén veña para facelo. E nós nos basábamos no que, vamos a decir, vivimos, é dicir, nós, todas as primeiras, se queredes, 25 ou 40 persoas que viñemos de por aí fora, para retornar aquí a Galicia por fin e intentar facer un proxecto singular, pois tratábamos de fixarnos un pouco no que veíamos, no que veíamos e de que a historia, digamos, nos iba mostrando, é dicir, cando sucedeu a desgracia outra vez, o Prestige, etc., os galegos nos quedaron quietos, é dicir, quietos, e o que fixeron, por suposto, é traballar para loitar incluso contra algo que era imposible de reducir, de algún xeito. Cando incluso falábamos nas enquisas por a rúa para ver como poderíamos contar a nosa película de como nacía unha empresa de telecomunicacións nova en Galicia ao mundo, pois detectábamos que a xente en Galicia nos decía que éramos abertos ao mundo, con identidade, para non ser idénticos, que algo que me parece moi relevante, que toda case a miña presentación vai un pouco deso, sorprendendo como a vida mesma, e por eso veredes que o noso nombre nace da xente da rúa que dixo, oye, pois aquí podemos facer o que nos dé a gana e, por suposto, non parece que seña moi atractivo pois chamarnos como os demais, é dicir, poñendo sempre o corazón en todo, e logo a racionalidade intrínseca, digamos, do noso povo, Cando fixemos o noso libro de marca, é dicir, que é o típico libro que se fra, os ingleses, chaman o brand book, é dicir, que é como lle contas a xente cales son os valores da túa marca, o que fixemos foi exclusivamente poñer unha serie de imaxes que eu personalmente, por lo menos, sempre me facía moi recoñecibles e con 5 ou 6 preguntas moi persoais, é dicir, de xeito que poderíamos recoñecer perfectamente a alguén moi preto de nós que respostaría ou que tiña algunha, esta me gusta moito, algunha destas imaxes da nosa historia. Pero volvendo cos pés na terra, o que nos enfrentábamos neses días era diante dun exmonopolio que, ademais, tiñamos nese caso a desgracia de que era probablemente un dos peores no xeito de competir competidores que podíamos ter enfrente. Telefónica é unha grande compañía, en todos os sentidos, dentro do punto de vista profesional incluso, e partíamos prácticamente de cero, Entón, cando nos xuntamos un pouco para ver o que tiñamos que vender, como ben decía Benigno, decir, claro, tens que vender en base a algo, Dicíamos, tiñamos que ter o mellor prezo-calidade, un bo servicio, unha atención ao cliente decente, flexibilidade, integración, etc. Pero isto xa, naqueles momentos, era Telefónica. Por lo tanto, o que tratábamos un pouco de buscar, e por eso estamos tamén falando aquí, digamos, é que non abonda, por suposto, co tradicional, e, por lo tanto, tiñamos que buscar algún xeito de diferenciármonos, É dicir, en ese senso,
entronca un pouco con todo o que estamos a vivir en xeral, non? É dicir, que a globalización nos permite prácticamente acceder a todo o que queiras, donde sexa, cando queiras, a túa medida, que a publicidade nos fai pensar que hoxe en día non podes mercar un xersei sin que che largue un sermón ou sin salvar un bosque ou non podes mercar un champú sin salvar unha tribu, non? É dicir, como vedes, o que sucede en xeral é que a globalización supón moitas veces a indiferenciación e nós queremos pensar que esa indiferenciación leva a indiferencia para as persoas. Espero que isto non sexa, como pasaba naquela película, un viaxe ao futuro. Se vedes un pouco o que pode estar aí diante de nós, isto é China. Por lo tanto, decir, cando pensamos que queremos unha serie de cousas de futuro, sobre todo para as nosas novas generacións, etc., isto é unha iniciativa que me gusta moito comentar, que é de Miguel Conde, de Pepe Conde, é dicir, donde o que reflicte un pouco o que o futuro está en nosas mans. E dá unha especie de esperanza para dicir, se ti tes moito máis poder do que parece, porque cando estás a consumir, estás votando. Se queres que Villa de Cruces se converta en algún desas imaxes que temos ali, estamos facendo, creo, que o correcto para que eso seña así. Exemplos que estamos a facer de xeito parecido, é dicir, ainda que non con moitas dificultades, moi pequeno, estamos intentando axudar ao pequeno comercio de enderre a vender en internet, é dicir, e a ser capaces de competir agregándose contra empresas multinacionais como IKEA ou empresas grandes como Carrefour, etc. Creamos un proxectiño que se chama Feirón, que aquí, sobre todo en Santiago, estaba intentando desenvolverse a tope, para intentar asociar un pouco tanto os comercios pequenos como os consumidores para intentar darlle ese tipo de axuda a valores. O accións como o mercado da colleita, que estábamos intentando tamén revalorizar o valor do noso, é dicir, daquelas cousas ben feitas de xeito artesanal, que compiten coa globalización e con todo iso que comentábamos, calquera produto que podes atopar en calquera lugar do mundo, que prácticamente cando viaxas hoxe en día parece que estás no mesmo sitio sempre, sempre tes as mesmas marcas, sempre tes o mesmo que comprar. En outro senso, estamos tratando de recrear todo un tecido ao noso alrededor, que son, neste caso, o máis coñecemos, o tema de tecnoloxías, hai moitísima xente na universidade, temos proxectos conxuntos con eles, incluso temos o orgullo de ter algunha empresa que saiu con nós da universidade que está vendendo proxectos audiovisuais de guías electrónicas de programación en todo o cable de España. Estamos agora a punto de vender un proxecto grande, esperemos, en México. Ben, volvendo ao tema de como intentar diferenciarnos, non era lógico. O que comentaba Alberto moi ben, que había como un par de guías básicas para o uso da publicidade, do galego da publicidade, que era o tema de decir, oye, é o lógico, porque vivimos en Galicia, somos de Galicia, e a segunda vertente era a de que me interesa porque accedo así a un grupo de clientes. A nós nos gusta pensar que estamos intentando abrir unha terceira vía que vai un pouco máis alá destas dúas, é dicir, que por suposto que é algo que é coherente coas nosas raíces e cos nosos valores, pero que, ademais, identifica esa especie de iceberg que está a punto de cargarse o Titanic de novo, que é como identifica unha serie de valores que van moito máis alá do que é a propia, exclusivamente a lingua, a cultura, sino que incluso un xeito de ser, de pensar e de actuar económicamente, que é o punto onde penso que, gracias á crisis, podemos estar actuando. Por suposto, unha marca é máis que unha marca, e xa, a veces, estamos falando hoxe de todo isto, e reivindicamos un pouco o poder do sinxelo, por iso nos chamamos R, ainda que sempre tivo dificultades na súa acepción, incluso en nós, cando naceu, pero sí que intentamos ser sempre un pouco diferentes, utilizando dende unha especie de reivindicación por a base do nome, pero sobre todo baseado na autenticidade, que é o punto clave para que o desenvolvemento publicitario funcione realmente, que evidentemente preferimos ser como pexigo do país e non como unha globalizada maza de Chile, que non teño nada contra as mazas de Chile, pero sí que parece lógico de encantarnos por eso. De feito, algunhas das nosas campañas utilizábamos aquilo de internet do país, é dicir, que evidentemente non tiña que ver absolutamente nada coa política, senón coa calidade do servizo. E o uso do galego é inmediato e claro, é dicir, que R, eu penso que cada un de nós, dende logo, pensamos
mellor en galego, é dicir, porque estamos traballando neste país, estamos traballando para a súa xente, é verdade que hai cousas que non se poden contar noutra lingua, non? Cousas como con R cambiache o conto, é dicir, non podemos traducilo, non? Como ben decía, a veces podemos traducirlo, pero temos, dende logo, que darlle, digamos, a credibilidade e autenticidade de que sae prácticamente automático e de dentro. Hai moitas cousas que non poderemos decir de outro xeito que non seña en galego. E, por lo tanto, aplicando sempre o que podemos a coherencia, non? É dicir, é cando o idioma, digamos, máis prestixioso para as tecnoloxías era o inglés. É dicir, non era o castelán, era o inglés. Realmente todo o mundo, sobre todo os enxeñeiros como a min e tal, falábamos con siglas raras, inglés, tal, decir, porque parecía que daba prestixio, non? E, sin embargo, o que fixemos é o contrario, é dicir, dado que íbamos a facer unha cosa moi boa, que era unha nova rede de fibra óptica, o que vamos a facer é darlle, ou intentar darlle prestixio tamén, na medida das nosas posibilidades, á lingua, non? É dicir, non a lingua como lingua só, sino a lingua e a todo o que ten debaixo a lingua, non? É dicir, o al lado, se queredes. Por suposto, tamén fomos presos das enquisas, comentabas. Claro, é dicir, o típico, cando eres un tipo de estudos de marketing e tal, faz as típicas enquisas, é dicir, si producía ou non rexeitamento o uso da publicidade en galego en R, non? E, por suposto, como todos sabemos, estábamos vendo enquisas e tal, o 21,2% no ano 2006 rexeitaba que fixéramos publicidade exclusivamente en galego. E, por suposto, sabíamos que tiñamos un porcentaxe de xente que endexa máis sería de R por esa causa, non? Pero solucionamos fácil, que a partir dese ano deixamos de facer a enquisa. Entón, xa non tiñamos ninguna dúbida do que queríamos facer e non asomaba ningún número, que, como vos decía, temos a tema os enxeñeiros de mirar moito pailes, é dicir, sabíamos que estábamos facendo o que nos saía do corazón e evitábamos ter que facer este tipo de enquisas porque non levan absolutamente a ningún lado. Pero coherencia tamén, como ben decíamos, de vender, é lóxicamente baseado en algo. É dicir, se queremos darlle prestixio, sería tamén moi malo intentar vender un produto en galego que fose malo, non? E, por lo tanto, coherencia tamén no senso de que queríamos ser pioneiros toda a vida, non? E temos algúns exemplos de cousas que fixemos nas telecomunicacións que, ao ser pequenos en de Galicia, pois non se ven como algunha innovación, pero nós fomos os primeiros, por exemplo, que se lanzaron chamadas gratis entre os seus clientes para toda a vida, ou aumentos de velocidade en internet cada ano, o tema dos 100 megabits por segundos que metíamos absolutamente en cada un das casas, perdón, dos fogares e das familias e das empresas que metían aí, non? E, por suposto, a calidade é unha obriga en R, non? E, por lo tanto, grazas a eso, R sempre destacou, isto é un informe da OCU, por exemplo, a nivel estatal, que destacaba sempre de maneira positiva na atención ao cliente, non? Pois para nós era unha prioridade non só o uso, lóxicamente, do idioma, sino incluso que as persoas con as que falábamos os clientes, dende logo, fosen de aquí e souberan perfectamente todas as cousas de R e incluso do que sucedía ao teu redor, non? E logo, un compromiso que iba máis aló en Galicia, é dicir, é imposible pensar que o cable, o desenvolvemento da rede de fibra óptica podese chegar máis aló das 7 grandes cidades en Galiza e chegamos hoxe en día xa a 100 concellos, é dicir, non escatimamos esforzo en que toda esta vertebración real que se produce por as novas tecnologías de información chegue a canto sitio en Galicia se poida. Vale, entón estamos entrando en poboacións onde non é rendible en absoluto, pero como vedes sempre cumplindo de poñendo o corazón, lóxicamente, en todo, non? Moi ben. O uso, digamos, como vos dicía, do galego en publicidade, a veces é imposible contalo de outro xeito. É dicir, como vedes, ten base na súa propia coherencia. É dicir, endexamais teria sentido un anuncio como este, falado en galego, lóxicamente, cando por fin volvía Tyson ao ruedo, ¿no? Digamos, naquela época cando emitíamos este combate en pay-per-view, ¿no? Ou contar Móvil R como a existencia, digamos, de Galicia polo mundo. Bueno, é todo o que xa sabedes que estamos a facer un pouco na comunicación en Galicia, ¿no? Bueno, e logo tamén en honor a Alberto, que comentaba tamén a reacción, ¿no? O efecto en cadena que se está a producir, pois gracias tamén un pouco, sobre todo a vos, ¿no? Quizás por culpa nosa, sobre todo por tema dos descontos especiais para Galicia, etcétera, etcétera, pois a ver se conseguimos tamén que dentro de pouco xa estas multinacionais pois cambien o logo, etcétera, etcétera. Ainda que
como decimos, falta de autenticidade, anda que non saiban que na praia das catedrais a agua está moito máis quente que na Lanzada, por exemplo. Moitas grazas. Se tedes alguna pregunta. Moitas gracias a Paco por esta presentación. Unha explicación bastante fácil de ver de como a publicidade convírtese no reflexo dunha cultura corporativa consolidada, planificada e estratégica. Non é a publicidade unha cuestión simplemente táctica ou cosmética, igualmente en Cádiz, co caso que nos presenta Chema. Bueno, o tempo vai pasando. Se hai alguna pregunta, micropregunta, pregunta express con resposta no mesmo tono, seguro que os invitados se prestan. Pois, sendo así, pois, gracias pola presencia nesta xornada. Confiamos en que, en fin, saquemos algunhas conclusións e sirva para que a seguinte tarde menos que esta con respecto á anterior, a darlle continuidade a un tema que creemos que é moito interese para todos que estamos no ámbito da comunicación publicitaria, que é o fortalecemento e o uso máis habitual da lingua galega. Moitas gracias e boas tardes.